O Concello de Porto do Son traballa no seu parque empresarial. O alcalde afirma que se queren construir máis de 60.000 metros cuadrados de chan industrial. Un dos proxectos que ten pendenteza cara diante o goberno local de Porto do Son é o tan demandado parque empresarial. O alcalde da localidade, Luís Oujo, apunta que este é un dos compromisos que tiña e dos poucos que lle quedan por facer realidade, pero que polo momento non se puido desenvolver polas circunstancias. Pues no, pero bueno, pas, pasamos un momento difícil, llevamos unha crisis económica e eu tamén dicía, non se poden facer parques empresariales se si non hai empresarios que queren ir para ese parque. Entonces en ese momento o empresario tampouco se atrevía a comprar suelo, vale? Entón, dixemos, bueno, despois tamén ven a pandemia, tamén, eh, pero bueno, ahora témolo bastante avanzado, eh, xa temos, tuvemos varias reunións ca conselleira, tuvemos reunións co, co director xeral de, de vivienda solo, do Igus, esta eh, arquitecta e tamén un ingeniero que llevamos a presentar un plan de desarrollo ¿vale? porque bueno, había aí un, un, un acceso que nos costaba bastante caro que eu creo que podemos anular que un era unha rotonda, máis un acceso ao parque empresarial de casi un millón e pico de euros. O ojo apunta que hai pistas suficientes para que poida haber un bo acceso ao futuro parque empresarial. Tamén está avanzado todo relacionado co abastecemento e o saneamento das augas E tampouco sale moi caro, e queremos desarrollar sobre 60-70 mil metros cuadrados, ¿vale? ir por fases para ese sí que hai, hai, xente que quer eh, suelo están, hai moitos armadores de, de Porto Son e Porto Sín que queren ali eh, facer unha nave para guardar os seus aparellos hai carpintería hai algunha de albañilería hai algunha de almacén de, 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 materiales de construcción bueno, pois pues, que temos eh, reserva para esos eh, 50, 60 mil metros cuadrados que é a fase que vamos a, desarrollar eh, ahora en este momento e espero dar boas noticias eh, nos próximos eh, meses. Segundo recordou o Ojo, o Parque Empresarial Sonense está no Plan Sectorial de Parques Industriais da Xunta, que conta con alrededor de 200.000 metros cadrados. E en este momento vamos a desarrollar ese suelo que é o que temos, eh, que é o que demandan os, os, eh, os empresarios. ¿no? Os empresarios. Bueno, eu espero que unha vez comenzado o parque empresarial, pois que se vayan anotando máis xente e que haba xente interesada en, en comprar eh, suelo en este parque. ¿no? E, ademais, é, un, bueno, pois é unha forma de, de, bueno, de, de que as empresas se queden en Porto do Son. De que medren en Porto do Son e de que teñan oportunidades no municipio. E apunta que é un proxecto que van a levar adiante.